A miña nai traballou toda a vida nunha fábrica de conservas. Unha vez, de pequeno, acompañeina ao traballo porque ela non tiña con quen deixarme. Lembro sempre todo aquel rebumbio, aquelas máquinas pasando latas dun sitio a outro, e aquelas mulleres, as do peixe, escollendo e seleccionando o produto a unha velocidade vertixinosa. Cando chegamos á casa, díxenlle a miña nai que entendía por que sempre viña tan cansa. Ela riu, dou un bico de boas noites, e díxome: ás veces o agarimo hai que dalo ás presas, pero non por iso vale menos. Entón non entendín, pero hoxe sei ben de que falaba. E é que en todo aquel proceso había algo armónico, algo que non vira entón. Había precisión e técnica. Había unha clara vontade de coidar o que era máis noso e mandalo fora, canto máis lonxe mellor, percorrendo todos os camiños que fixera falta para volver sendo máis grandes. Había exixencia á hora de elixir o mellor. Había esforzo, moito esforzo, e sobre todo, agarimo. Onte a miña nai xubilouse, e acompañeina á fábrica onde traballara toda a vida, onde dera tanto agarimo. A miña nai era que máis agarimo daba por minuto, ou ese o que di Lola, a súa compañeira e amiga, ademais da miña madriña. Aquí a cousa eche moi familiar. Ambas opinan que non vale de nada conservar cariño nunhas latas, se logo non hai quen as abra. E así foi como lle contaron a Julia, e a Claudia, e a Marina. A miña nai di que as súas compañeiras, as do peixe, non son traballadoras dunha fábrica, senón que todas elas son conserveiras. Conserveiras dunha tradición, dun modo de vida e dunha sabedoría que lles fai ter moi claro a cousa. E é que aquilo que paga a pena hai que conservalo. Eu tamén estou de acordo niso. Pero sobre todo, en que a xente como Lola, Julia, Claudia e Marina, as que sempre, sempre debemos conservar.